Bueno, estamos con Celia Castro, escritora e historiadora ribadense. Este ribadeo indiano presenta máis ben un libro mañá sobre Ramón González e súa muller Corona. Benvida, Celia, que tal? Bo día, grazas. Moi ben. Eh, o libro titúlase Ramón González e Corona González Santos, un matrimonio de filántropos. Cóntonos, por que definirías a Ramón e Corona como filántropos? Bueno, Ramón e Corona eran unhas persoas que axudaban ali onde estaban. Xa sexa cultura, sanidade, persoas desfavorecidas, incluso financiando, como sabedes, edificios, como o Concello de Porriño, a Praza de Abastos de Ribadeo ou ben a Venerable Orden Terceira de Ribadeo. Pero estas obras materiais vense, pero o que non se ve é moito que hai detrás. Sí. Eh, como e cando máis ben empezaches a investigar sobre eles? Levo máis de 10 anos investigando sobre eles. A raíz foi que Corona González Santos e Ramón González encargáronlle cadros ao pintor ribadense Benito Prieto Cousen. Entón empecéi a investigar na vida deste matrimonio e pareceume moi interesante, non? Continuar. De feito, despois deste artigo fixen outros dous. O primeiro se titula Ramón González e Corona González Santos, un matrimonio de mecenas. O segundo, Ramón González e Corona González Santos, apuntes para unha biografía. E o terceiro, Ramón González e Corona González Santos, unha vida de mecenado. Como xurde a oportunidade de publicar o libro? Bueno, a min propúxome Antonio Andina, o xerente, o dono que leva o editorial, si quería facer, como era o centenario do pasamento de Ramón González, un libro sobre estas persoas, porque el sabía que eu tiña traballado sobre elas. Entón dixenlle que sí, que ben, pero que tiña que ir despacio, porque tiña que conseguir nova documentación, poñerme en contacto con xente de Argentina, etc. Non? E a verdade é que traballei despacio, conseguín contactos moi interesantes e, bueno, despois o alcalde de Ribadeo, sabedor de que o libro estaba rematado, pois ofreceume a oportunidade de presentalo en Ribadeo Indiano. Que mellor data que este centenario? Pois sí, moi adecuado. Sí. Foi un proceso entón longo e imaginamos que o contacto con América para recibir documentación non foi nada doado. Non, non foi doado. O que pasa é que, bueno, don Ramón viveu a súa vida profesional en Rosario de Santa Fe, Argentina, onde era moi coñecido e querido. E ali, no Club Español, fundado tamén, entre outras persoas por él, de Rosario de Santa Fe, había xente, había un correo onde eu me podía dirixir. O que pasa é que ese correo non funcionaba por asuntos técnicos. Por lo tanto, puseme directamente en contacto co señor cónsul de España en Rosario de Santa Fe, don Pablo Platas, que xa me facilitou o contacto e a partir de entón iniciei a investigación máis profunda sin problemas. Sí. E que foi o que máis lle impactou da vida destas dúas persoas? Bueno, a súa sinxeleza, a súa xenerosidade e a súa modestia, porque eles non lle daban bombo ningún ao que facían. Entón, eso para min é moi grande, no? Que estaban aí sempre onde se lles necesitaba e sin presumir deso. Bueno, mañá preséntase o libro no Cine Teatro ás 11 da mañá, non? Ás 11:30. Vale, pois a calquera que quera vir á presentación será benvido. Claro. Algo que vayas destacar na presentación? Ides estar acompañados por xente, amigos? Bueno, eu estaría acompañada por Juan Soto Gutiérrez e Martín Fernández Vizoso, os dous periodistas e amigos meus cos que me sinto moi acompañada. Despois, bueno, xente do Concello, o editor e supoño que un descendente de Corona Santos, un fillo de unha sobrinha neta de Corona Santos, Eric, a todo isto suliñar que a familia de Corona Santos portouse comigo sempre genial, estupendamente.
No primeiro das miñas investigacións brindaron absolutamente todo. Non as persoas tan xenerosas como os seus antepasados. Bueno, e como ribadense, un momento para destacar no Ribadeo indiano. Un momento para destacar, pois é moi difícil destacar un momento. Encima unha programación tan extensa. Sí, penso que a música, penso que o desembarco. Bueno, aquí xa sabemos que todo o mundo se implica, non? Sí. Eso é moi grande, me parece. Bueno, Celia, pois moitísimas gracias por pasarte polo noso sofá e moito éxito mañá, que seguro que o vas ter. Bueno, pois moitísimas gracias por darme esta oportunidade. Vale.